cando Castelao fai as famosas caricaturas publicadas no Faro de Vigo, cando fai os primeiros debuxos nun periódico de Rianxo, cando pinta os primeiros cadros, cando escribe os limiares artigos, Castelao é definitivamente un revolucionario. Él trata, a través da súa arte maravillosa, de escangallar o caciquismo, de destruir definitivamente as bellas concepcións conservadoras, reaccionarias, opresoras dun pobo sinxelo, traballador que merecía mellor sorte. Cando Risco era alguén, como decía Castelao, ensinoulle a todos que Galicia é unha nación. Castelao matinaba en Boston, en Filadelfia, en Santiago de Cuba, por todos os vieiros do mundo, que se Galicia é unha nación ben diferenciada, ten dereito á súa autodeterminación. Aquí está, señores e señoras, xa teñen as súas imaxes o principio da comitiva e os enfrentamentos. Son imaxes que non necesitan palabras. Señores, señoras, a policía cargando contra a xente que dende as 4:30 da tarde berraba e asubiaba os membros da Xunta, os políticos deste país, e berraba as seguintes frases: a Castelao non se traiciona e Galicia ceibe poder popular. Momentos de tensión na rúa e como non recordar de novo a Uxío Novoneira nun artigo que mañá publicarán os xornais de Galicia, que di o seguinte: Castelao nacionalista galego. Os restos de Castelao están aí e poden ser manipulados como todo polo poder, mas Castelao solo ven realmente pros que queremos unha Galicia ceibe, pros que solo temos unha patria, a patria galega, pros que solo nos sabemos e sentimos pertencentes a unha nación, a nación galega. Inda que sintamos a outros povos irmaos, dada a súa proximidade e longa convivencia con nós, Castelao ven pros que só comulgamos onde realmente se comulga, sé común con outros, sé patria e nación con outros, na propia lingua, na lingua galega. Seguimos leindo a Uxío Novoneira, presidente da Asociación de Escritores en Lingua Galega. As imaxes non necesitan comentarios. Castelao era un nacionalista galego, era consciente do que era, da súa propia patria, da súa propia nación, da súa propia lingua, de todo o que é máis sagrado, porque é o máis fondamente propio e nos ven de lonxe, case que de sempre, dos antepasados nosos, que así nos fixeron e en nos prevalecen. Non lle cambiaron como a outros galegos lles cambiaron a patria. Os restos de Castelao, de Uxío Novoneira, foron traguidos polos que se confesan e profesan de non nacionalistas, algúns xa de vello, outros dende hai pouco, e quixeran meter e pechar o nacionalismo galego baixo da lousa de Santo Domingo de Bonaval, xunto co restos do seu líder histórico máis coñecido e querido e de pensamento máis actuante, e coíles enterrar a nosa esperanza, o noso máis grande e salvador soño colectivo, a liberdade e recuperación de Galicia, da súa cultura e da súa total decisión. Un canto de amor de Uxío Novoneira a Castelao, nacionalista galego.
comentábamos hai unos instantes que Castelao matinaba con Luis Soto na emigración por todos os vieiros do mundo, que se Galicia é unha nación ben diferenciada, ten dereito a súa autodeterminación, ou o que ela queira ter. Ten dereito a todos os camiños que ela queira tomar. Unha nación é ou non é? Se non existe, non se pode inventar. E se existe, non se pode esconder nin afogar. Discutía Luis Castelao, que era un home recio, forte, valeroso, pero que choraba con frecuencia, e choraba sobre todo cando sentía traición de algún amigo. Discutía Castelao con Luis Soto sobre o problema nacional e decía que era unha cuestión, que unha cuestión moi seria, moi profunda, sociopolítica, filosófica, que se ten que desligar da neboeira do folclorismo intrascendente e que se ten que desarraizar dun regionalismo cativo, un regionalismo que non lle dá nada a ninguén e que non serve para resolver os problemas máis sinxelos. Señores, señoras, o féretro de Castelao, camiño do mosteiro de Santo Domingo de Bonaval. Ahora comprobarán que non hai berros, hai fortes aplausos de todo o público, porque Castelao está por enriba de todas as ideoloxías. Castelao é a esencia misma do noso país, da nosa nación.